Bueno, seguimos aquí no Land Rover. Vale, a historia é a seguinte. Xusto a continuación do Land Rover de hoxe, xusto despois do noso programa, a Televisión de Galicia estrea un novo programa que se chama Somos Animais, non? Sí, Somos Animais, que vai de animais. Xa poucos programas hai de animais na Televisión de Galicia, que debía haber xa un veterinario de guardia na Televisión de Galicia. Sí ou non? Claro. Claro que sí, pa moita xente que ten vacas ou pa xente como a min, que eu teño un gato que me mexa na fruta. Non é broma, que me mexa na fruta o tipo. Bueno, peor era que me mexara no chocolate ou nos donuts, pero méxame na fruta o tipo. E arranca un programa xusto hoxe, estrenase, chamase Somos Animais, e, bueno, ten unha historia. Está Xurxo, xa, avisadme cando estea Xurxo. Sí, xa está. É que se está Xurxo, temos unha cousa moi chula para Xurxo, antes de chamar aos invitados. Claro. Mira como son a miña xente, non me dice nin que sí nin que non. Digo, está Xurxo, dice. Non se sabe. Xurxo Carreño! Onde vas? No, vas para ali. No, que me dixeron, estáse cambiando, Xurxo. Non puideche cambiarte ao final. Veño igual. Estás feito un desastre. Teño un calor, estou sudando como un porco. Bueno, entonces lanzamos o de Xurxo e depois chamamos aos invitados, non? Os invitados xa están aí nas escaleiras, mon. Están aí xa arriba. Pregunta a ver. Eu non os conozco os invitados, tú sí. Eu sí. Os Son dous? amigos, sí. Pero non son de Ourense, ni nada. Non, son de... Están? Podo dicir onde son? Non. No, No, non vale. pode dicir onde son. Eu non os conozco, vai ser a primeira vez que os vexa, agora cando baixe. Vale, antes de chamar aos convidados, Xurxo Carreño agora dedícase á pintura. Entre outras cousas. No, dedícase á pintura. Sí, sí, sí. Pero con moito éxito Home, de público e crítica. home. Este fin de semana, como é influencer, e o influencer non ten nada que facer, vas que estar na casa facendo tonto. Home, como chove que vas facer? Esa é a realidade. Agora que se... A chuvia influye moito aos Claro. influentes, Sí, sí, sí. Os Dixe, Instagramers. pintar. Vale, colleu a súa namorada, Rocío Durán, a nosa compañeira de presentadora de Hora Galega, e deulle por dibuixarse un a outro. Mirad o vídeo, por favor. Mirad. Puñanos a... Bueno, puñanos a dibuixar, non? Sí, sí. A pintar. Mira, son eu, Sí. Pero eu fixen mellor a Rocío. Pero mirad agora como fixo ela... Mira, pai. A que é? Que horror. É igual. Ven aquí. O reto é o seguinte. Nós ao público que está hoxe no plató, cando entrou no plató, fixémoslle unha foto a cada un co móvil. Vale? Ajá. Temos unha foto de todas as persoas do público. Guai. Bien. Vas a coller aquí un número e vai salir un número que pertenece a unha persoa do público. Ajá. E colleremos a foto desa persoa. E vas ter que pintar, dibuixar e pintar a esa persoa do público. Cuidado. Cal é o reto? Que cando acabes de pintar a esa persona, damos a volta ao dibuixo, ao cabalete, para que o vexa, a ver se a persona que pintache é capaz de dicir, son eu. Facilísimo. Xa viches o que pintei aí? É a No, no. realidade pura. Eu estou vendo o que vai pasar, que vas pintar, vamos lle dar a volta e a xente vai quedar toda. Eu non son. Claro. Como moito dirallo do lado, eu creo que este. Eu creo que esti. Colle un número, meta aí a man remexo. Veña, va. Para que non haxa trampa nin cartón ou que non parezca. Prepárense. Cada persoa do público ten un número asignado, neste caso sale un número, dou aos compañeiros por aquí e traedes má foto que corresponde a ese número. Sabes que pasa? Por que facemos a da foto? Porque se estuveras aquí pintando e mirando para a persona do público, esa Sabe persona... quen, claro. Esa persona fixaríase que estás mirando para ela. Entón, tú... Claro, isto é importante, non mires para o público, mira na máis que para a foto. Te podo mirar para varios para despistar tamén. Pero que non se che vai a vista, vale? No, tú veche suerte. É No, complicadísimo. tú veche suerte, porque polo menos ten un detalle que non teñen Sí, todos. claro, ten pelo. No, este detalle. Aquí, este. Que isto non o vou saber
inmortalizar. Pero quitáramos a foto que quitáramos, ibas facer unha mierda igual. Ah, bueno, eso tamén. Esta paleta de colores. Isto que é? Témpera ou que é? Acrílico. Eu vexo difícil, Vaite, intenta, eu que faría eu, vendo ahora. Eu intentaría clavar o color da roupa, para que se sinta identificada pola roupa. Vale. Porque tú a cara vai a facer mal. Como que voulle facer unha sonrisa perfecta. Vou cos invitados, Vale, vale. quedas aquí. Ti deixame aquí que eu fluyo. Importante, non intentes buscala no público, pois senón... Non vexo, non sei Vale. onde está. Aplauso grande para Xurxo Carreño. Venga. E agora, atención, luces arriba, porque Xurxo acabou o seu dibuixo. O reto era o seguinte, Xurxo pintou unha persona do público. Vente para aquí, Xurxo. O reto é o seguinte, que lle demos a volta ao dibuixo e que haxa unha persona no público que diga sí, son eu. A ver si pasa, porque isto é un cuadro. Este cuadro nuns anos vale unha pasta, Preparado, xente do público, se alguén pensa que é él, por favor, que se poña de pé, vale? A ver, preparados. A ver, é igual que a persoa que eu dibuixei. Sí, sí, igualito. Que levanta a mão. Pero é que eu non vexo a naide que se parezca a esta persona que hai aquí. Quen é? A ver, ten que ser alguén. Quen? Pero onde está? Non hai. Marchou. Pero como se pode ser tan inútil de que a persona que está aí non vexa que él? É que onde está? Está no baño. Non, non. É que só pode haber unha razón, que é que esta persona non está no público. A ver, Robert, espera, creo que sí, Está ahí, Xurxo. Está allí. Allí onde está? A ti sona xa cara, eu. Está ali, Por qué? Home, eu collí No, un número ao azar. Non, digo, se te sona a cara. No, Non te sona a cara. É aquela de ali, non é? non serei eu. Oh. No, Pintaste a min? ti non tes gafas. Non ves, non é Spiderman. Que? Teño que conocela? Que? Eu creo que debías conocela porque lle demos unha foto de túa nai. Ay, mira, pobre. Bueno, Pero bastante, está guapísima, Ves? Igual. leva yo te regalo. Nin Eva conoceu a súa nai. Ves? Por favor, podesme regalar o cuadro? Para ti. Pero que, no, pon outra vez o dupli, que non se parece nada. Ai, pobre Como miña que non? nai, Dios As mío. gafas roxas. Sí, oh, igualita. O polo verde. A ver, un aire ten. Un aire. Las tetas, sí. Unha treboada. Un aire. Oye, lévalo firmado por Xurxo, Me. Hombre, pero se vou non meter... Pero vouche mandar unha... Vouche poñer na cabeceira da cama de miña nai. Ai. Me vou poñer ali. No, pode ser túa nai se lle pasou por riba o tráiler da Panorama. Está asustada. É que os ollos... Qué Non cabrón. teñen nin idea, ¿eh? Os ollos non capto ben os ollos. O resto sí, Que estilo é este? Bu. Parroco. Pois que mira, polo mismo, demos unha sorpresa a ti e outra sorpresa. Pois mira, Mamá, pa eres moito completo. máis guapa, mamá. Un bico.